Pasadas estas datas de vacacións nas que os xoguetes estiveron tan presentes, queremos reflexionar dende o Museo Etnolóxico sobre como os tempos cambian e con eles as formas de xogar. O xogo é contedor de memoria e, por tanto, a súa preservación é necesaria para a nosa cultura. Na memoria colectiva están as nosas formas de xogar, os nomes dos xogos, as cancións, os xoguetes, formando así un patrimonio indispensable na cultura dunha sociedade. E que mellor que esa comunidade sexa quen fale da presenza dos xogos na súa vida? Pero sabedes o que é un museo? Sí. Un museo é como un sitio onde hai cousas bellas e vos as renovades para que, bueno, duren, ¿no? No futuro, as cousas evolucionan. Moi ben. É importante conservalas, non? Sí. Para saber que se facía antes. Entón pode haber calquera cousa que sexa moi antiga, entón xoguetes pode habelos, Sí, pero antigo. pero antigos. Pois imos falar dos xogos, vale? E a que xogo xogades? Eu xogo como un pai e que a miña nai a xogos de mesa. Ou a miña avó. A veces o pilla-pilla, ou a escondite ou a falar. Vou ao parque, ou con el patinete por el patines. Ah, que chulo. Los juegos de mesa de quién es quién. Ah, mira, Yo también tengo ese. Otras veces a Nintendo e a tablet. Uno de Harry Potter, uno de Batman, otro de Capitán América. Pilla-pilla en el parque. Pilla, sí, algo escoitei. al escondite. Ir al parque con mis amigos. Ir ao parque. A bicicleta, no por parque, Y exemplo. jugar al brilé. Esto más que la Play en los Switch es los Legos. Pois o que imos facer agora, imos amosarvos uns xoguetes pois que se xogaba moitísimo antes e agora tamén se xoga e a ver como xogades vos. Isto aquí, como lle chamades? Peonza. Peonza, os 4. Sabedes xogar? Yo sí. A ver, Me vamos enseñó a... mi abuelo. Mi abuelo Unha por sabía aí. hacerla rodar. E agora? Ai. Y ahora no sé cómo se hace. Non sabes como se lanza? No. Peonza. Peonza, os 4 lle chamades peonza, non? Sí. E como se xira, ca corda ou sen a corda? Cacorda. Ca corda. Tu avó. A ti a túa aboa. E que como te ensinou a xogar a peonza? Enroscándola y tirando. Entón, unha vez enroscada, que farías con ela? Tirala, sí. A ver, Tirada. proba a tirada. Bueno, Casi. Sabedes o nome? Sabedes o nome? Non, vale. Estocalas, é un pau longo e dous paus pequeniños, Como xogaríades con con ela? puntiñas. Como Yo xogarías? cogería el bate, bueno, el palito y ¿Sí? lanzaría las cositas. Entón, ti meterías un pau por aí. Sí, y luego hacer igual. Mira, la meteríamos y ahora a ver, dale, métela y dale aquí. Yo no sé jugar, pero me gusta. Yo no sé jugar, yo sé jugar. Hacer así y que... Y las hay que tirar así, ¿no? Sí? Y donde pare hay que con la otra darle. Vale. Pero entón que hai que xogar na area ou na terra. Como xogamos as A canicas? ver, jugamos entre los...
intentar, pum, tirar a Golpeades. Entón, quen tira? acción. Tiraríamos todos a vez ou por turnos? A la de Uxía. Esta foto, por exemplo. Brazados, es que non os veo. E agora xa ves os sacos. Non era el salto de rana este. Non sei, eu pregunto. Entón temos outro xogo que vos xogastes a isto algunha vez, de saltar por riba un compañeiro ou compañeira, sí? No, eu de abajo. Eso sí, la comba, la comba. Ah, eu vou xogar esa comba. É así cando era medieval. Sí, yo tengo, pero no sé dónde. Isto para como se xoga. É que vos parece que un neno, que agora será unha persoa maior, esta Sí. non? Sí. Estese xogando cando era pequeno hai tantos anos algo que vos coñecedes. Que pensades? Os xogos cambian entón ao longo do tempo? Sí, pero moito, pero hai algúns que se manteñen, non? Por exemplo, as canicas. As canicas xogan Estábamos falando, non? Comba. Chamadese corda ou comba? Entón a comba sí que xogades? Sí. Papá, mamá, ¿con cuántos años me voy a casar? ¿Con 1, con 2, con 3, con 4, con 5, con 6, con 7, con 8, con 9, con 10? Tequila y hipópomo, si te tomas un calipópomo, sentirás la sensación que sube, que baja, que... Non, está... Fixadevos o que están facendo. Dicías ti as palmas, non? Sí, para choco, chocolate, chocolate, chocolate. Este de aquí. Podedes achegar. Sí, porque está en blanco y negro y las pelis de antes estaban en blanco y negro. Vale, entón unha foto antiga. Porque no había color para... Es el helado que te quita el hipópomo. Si te tomas un calipópomo, se tira la sensación que sube, que baja, que mueve minifalda. El tren chuchú de la juventud, yo te invitaré a tomar un té con la pesi, cola, pesico. Atopámonos con xogos moi antigos os que se sigue xogando agora, non? Mira, xa vedes que está feito. ¿Conoces? Sí, porque es mismo que se hace así y van chocando. Dos bolas, unas... Non necesitaban ir á xoguetería para conseguir un. Para acabar, vamos a ver outra cousa que nos vai enseñar Begoña. Yo sé lo que es, ¿Qué? yo sé lo que es. ¿Qué? No sé cómo se llama. Ao tocalo, pois poñemos uns guantes. E temos aquí outros, mirad, eran as peonzas antigas tamén, vedes? Non se pode xogar con eles. Porque Ainda que sean xoguetes. Porque son ese sí que no antigos. sé qué es. Faz así. Sí. Muy bien. Podía ser. Creo. Pode usar, tiraban do pau e entonces frotaba Porque unha no si pau. tiramos a noz se va a romper. Porque está ya... Sí, bueno, está... Entón igual Se non tiñan unha tenda onde ir comprar claro, xoguetes, o pois facían facían eles. Non sabedes? Se llama Sí, diferencia vedes entre este e este. Este es de plástico Sí? y ese es de cerámica. Hai que conservarlo. Sí. E vos pensades que iso está no museo, verdad? Vedes, se xogaban... Non? Este, No, mira, este non se fixadevos, pode tocar. este non podemos tocalo. Un invento. Un invento. Chamase Rique Raque. É como unha... Como Unha unha carraca. Despois xogas. Moi bien, pero nena, cal pensades que está no museo? Cal está no museo? Bueno, vai ben, vai ben. Estos son para romper. Algo, Sí. Fixadevos nas puntas. Temos este outro. Nueces. ¿Eso qué es, oye? Claro, isto Claro. tamén o conservamos no museo porque xa a xente non o fai. Non? Xa nin se Porque a fai. xente que... E agora, se sabedes que imos de excursión ata a residencia de anciáns, e serán eles que nos resolvan as dúbidas que nos surdiron hoxe. Se eles saben como xogar. Ya, porque...
Sorpresa. A lo mejor si hay alguien de la residencia de ancianos que vimos en las fotos. Pois igual levamos unha sorpresa. Van a axudarnos a entender como se xogan os xogos que vimos pola mañá. Dárselle con pau, Entón salta. salta, entonces dárselle con esto aquí. Entonces salta. O de pesca, ¿no? Como si fuera un peixe. Como si fuera... Dásele aquí nesta punta, aí, e ao levantarse, pégase aquí no medio, tanto máis lexos van, mellor. O outro que viene detrás, se queda detrás. Será para ir empurrando para asustar todo. A ver, e agora que facemos con eso? Vale, entón podes facer. Solo creo, porque no sé cómo se para. Que tes que como unha mirilla, o polo longo, tes que mirar por aí, non? E tirar e apuntar. Escopeta antiga. Chamámoslle o anivá. Entonces íbamos á escuela e dice, oye, vamos xogar o anivá. Entón puñámonos en fila, non. Hai que se poñer en fila, o primeiro, o segundo e o terceiro. E vamos xogando co anivá. O que tirara máis lexos era o que ganaba. Detrás de un outro. O mellor un quedaba máis atrás, e así é como se xogaba. Apretábamos. Y ahora habría que apuntar así, tirarlo así. Nós mismos, había un que son os veteranos, que isto xógase desta forma. Entonces nós íbamos collendo eso. Hai quen dice, mañán traigo o anivá. E que facían? O anivá, en vez de ser que son as puntas esas que se fan, que vai abaixo, o cacho así, outro dicir, non, eu vou non facer máis grande. Entón, puñese, canto máis grande era, máis ao dar o pau, tardaba máis en subir, porque o peso, se subía moito, pegáballe case de lado, e claro, a un podía lle dar nunha perna, na cabeza non, mas no corpo sí. Había anécdotas que a veces pegáballe un sin querer, ao levantar así, darlle un pouco aquí de cabeza, penso nada. Esa era cousa de rapaces. Sí, en grupo, cando se iba á escola. É para eliminarse uns ou outros. E dice, no, ti agora estás eliminado, agora ven outro. E así era como se facía. O trompo é ese que botamos, entonces facías un grupo deles e dice, vouche lle dar ao teu. Entonces, o que lle daba, quedaba a marca de cantas, e despois mirábamos todos, ou o tenteu 4 netas, 6 netas, que era o que lle deixaba a punta marcada. E oi, mi cara, un choraba, que e outros, non era o primeiro, que levaba a pica moi afilada, e rompía o trompo ao medio. Sí. Había algún que sabía tirar ben, e pegáballe atrás. Eran poucos, pero... E así. Poñendo a corda. Es que hai que apretar moi ben abaixo. Vedes todos ben? Que esto es muy difícil para mí. Pero logo xogamos con yo. Agora que podes... No soy nunca, yo solo... Luis, Velo de Segurella, velo de... Pero facíades moi ben, porque vos sabíades todos que a peonza tiña queixón, ou que? Pero tedes claro que o que hai que facer é facela xirar. ¡Guau! ¡Mira este! ¿Sada non? Sigue. Ui! Mira, fai... Mira, tío, ahí muy bien. Hai que levar os xustados, levar os fluxos del monte de todo. Claro. Bueno, así mismo. Ahora no puedo. Yo no lo tengo.
Mira. A ver, pero facelo para... El estuche, el palo era así. Entonces, un palo, ¿no? Para una estaca, de una estaca mismo se hacía. Era así, se le hacía una punta, ¿no? Con un podón coitero, pues se hacía punta, pero éramos tres o cuatro para xogar. Entonces teníamos que ter unha poza de tierra, pero moi húmeda, suelta, papilla, como a papilla, para que entrara, si no entraba. Si la tierra está dura, no entra, aunque vaya cruzada, no entra, pero si está, entonces entra y queda de pie, pero luego el primero y luego el segundo le da para tirarle al primero y tumbarlo. Era así la contienda, pero se fueron cuatro a tirar el estuche en el mismo sitio, Como este, con espicho abaixo, onde hai unha lameira, un pouco de terra, que se movida, pois ali, botabas así e pichabas. E o que máis, os outros que botaban, canto máis cerca quedara un do outro, era o que ganaba. Había ter cuidado a xogar, que andaban moitos dos pés, porque ao mellor algúns pichaban o pé. O xogo da corda non ten moito que aprender. Ten que ter 2 nudos. O que pasa que a corda ten que ser máis delgada que esa. Entón, un nudo colle un rapaz e outro nudo colle o outro. E entonces levanta a corda. Un cocheleito leré, pero así me axudas tú, porque leré, me dijo anoche leré, si yo quisiera leré, andar en coche leré. Yo le dije leré, con gran salero leré, no quiero coche leré, que me mareo leré. Marina, ¿por qué no? Los chicos marineros, que me pillan todo, que me va a pillar. Vale, mirade a ver se recoñecedes o que están xogando. Cuerda a este xogo? A corda. Ou corda? Pois podíamos, nós xogábamos moito a corda cando íbamos ao colegio. Pois podíamos nos meter 4 ou 5. Pero claro, a corda tiña que estar nun sitio llano e o nudo nun lado e noutro. E a corda tiña que ser máis delgadiña que esa. Xogábamos homes e mulleres. Tamén fixemos a doña Ana e a don Pedro, cando nevou. Un dun lado e outro do outro. E despois, cando pasaban os coches, dicíamos, por favor, non nos derramen os muñecos, se non apedreámolos. Claro, algo lle había que dicir. Mamá, papá, ¿con cuántos añitos me voy a casar? Con 1, con 2, con 3, con 4, con 5, con 6, con 7. E van saltar. Comba, eu tamén lle chamo comba. Aquí comba tamén. Si, e vos xogabades a comba? Quisiera leer, andar en coche leer, y yo le dije leer, con gran salero leer, no quiero coche leer, que me mareo leer. Yo no voy a la marina porque me quieren pegar, los chiquillos marineros me desean sentenciar.
todo, que te quiero todo, del todo, que te va a pillar, del todo que te va a No, este é o aro. De ferro? E para que terá un pau de ferro? No, é o aro. Facete girar. O aro de ferro e o pau? Tiene un palo de madeira. Eu xogo moito a juegos de cartas, gustame moito. Vos xogades juegos de cartas? Ás veces. O tú ten unha carta de baraxas. Baraxas como a 7:30. Nos moitos o que se chamaba latar á escuela. Ustedes saben o que é o latar á escuela? Non ir á escuela. Onde vamos? Vamos ao castillo. Vamos xogar a 7:30. E dicir, e ti tes cartos? Non, vamos xogar a bisca. Porque as caixas de mistos sacábamos as tapas nun lado e do outro e facíanse paquetes. E aqueles era como chamábamos nós, con paquete da bisca, chamábanse barisca. Entón, canto apostas? 10, 5, a 7:30. E así íbamos e latábamos a escuela. Oi, había moitas cousas desas. Antes de marchar imos xogar a Ra.